Esta é unha innovadora aposta turística para a provincia de Ourense, que contribuye ao desenvolvemento dun turismo sostible e respetuoso co medio ambiente. A acción, fruto da colaboración interinstitucional entre a Xunta de Galicia, a Secretaría do Estado de Turismo e a Axencia Galega de Turismo, forma parte do Plan de Sostenibilidade Turística Ourense Termal. Galicia, desde logo, que é unha satisfacción ver e comprobar como tres administracións se unen para poñer en valor turístico, neste caso, a provincia de Ourense, dentro dos plans de sostenibilidade turísticos que desenvolvemos na provincia conxuntamente e que van constituir un antes e un despois do que é o turismo na provincia de Ourense, porque se lle vai dar unha volta totalmente á oferta turística de Galicia, de xeito que sea máis sustentable e sexa máis atractiva para os novos gustos dos turistas. Concretamente, neste plan Ourense Termal, no que desde a Xunta de Galicia hai unha aposta redobrada, así o demostra a creación da propia área termal na estrutura da Axencia de Turismo de Galicia, poñemos hoxe en marcha dous novos barcos eléctricos que se veñen unir aos que xa funcionan nas Conchas e en Frieira. Desde logo que para nós é unha grande aposta e unha aposta que seguro que vai funcionar. Hoxe é un día de satisfacción. Isto demostra que a colaboración interinstitucional entre administracións é fluida e para min é unha satisfacción. Temos que aproveitar os recursos que temos nos concellos, que temos no rural e ver isto aquí. Espero que este sexa o primeiro paso de moitas máis actuacións que poidamos levar adiante. Non queda máis que dar as gracias por apostar por Castelo de Miño, por apostar polo noso rural. Eu digo sempre que aquí temos o Parque Náutico de Galicia, temos un entorno increíble, e o Parque Náutico de Galicia está en Castelo de Miño, pero ao final é de toda a comarca do Ribeiro e de toda a provincia de Ourense, e temos que dicilo sempre, e apostar por eso. Está nun sitio, pero é de todos. Trátase dun proxecto que pretende aproveitar os recursos dispoñibles para dinamizar os territorios do rural e demostrar a potencialidade de Ourense como destino turístico. Eu decía onte, e creo que é algo que debemos, que non é meu, que creo que é unha reflexión que debemos ter, temos unha inmensa riqueza que temos que aproveitar e que temos que preservar, fundamentalmente. Polo tanto, se temos recursos, se temos capacidades, se temos preparación, se traballamos as administracións en conxunto, o reto é aproveitar a oportunidade, sin dúbida ninguna, aproveitar non a oportunidade, as inmensas oportunidades, porque a Ribeira Sacra ten pouco que ver con Castrelo, pero todo é Ourense, todo é Galicia, todo é España e todo é diversificar para, como ben dicía o subdelegado, aproveitar esa necesidade de experiencias diferentes que buscamos agora. É un turismo diferente, non ten nada que ver, evidentemente, o turismo que había 20 ou 30 ou 40 anos onde había dúas posibilidades turísticas, non? Mar ou montaña e bueno, moito máis mar, moito máis playa que montaña, e aquí estamos evidentemente cun turismo moi diferente, cun turismo desestacionalizado, cun turismo que busca cousas diferentes. Ese é. O plan enmárcase a súa vez dentro da estratexa do Estado de Turismo do Goberno de España, que busca desenvolver un novo modelo turístico no país, facendo fronte aos principais desafíos do turismo tradicional. A través destas accións búscase acabar coa concentración espacial e a estacionalización excesiva no ámbito turístico, poñendo o foco en potenciar os espacios locais e rurais. No caso de Ourense, xa son 15 concellos nos cales puxos en marcha este plan. O carácter fundamental deste plan é que é innovador, no sentido de que presenta múltiples ofertas transversais de recursos turísticos e ademais engloba, e isto me parece significado, 15 concellos da provincia do mundo rural, do mundo interior. Isto significa que hai un potencial de desenvolvemento económico non só turístico, sino tamén económico en xeral, porque o turismo é un elemento motor, e permite
dar resposta ás necesidades, ás exigencias do turista actual. O turista actual que non quere unha experiencia e un lugar, sino que quere vivir moitas experiencias. E para iso, este plan, xunto cos outros da provincia, dinamiza a nosa provincia, porque ademais dos recursos náuticos, dos recursos deportivos, das actividades da natureza, das actividades que descubren o noso patrimonio artístico, presentan tamén ao turista e ofertan ao turista pois a nosa riqueza gastronómica e, por suposto, as actividades de enoturismo. Entonces, este é o camiño a seguir para garantizar un desenvolvemento económico tamén do interior, tamén do rural, fixar poboación, e por eso felicito a Diputación neste caso que está executando de maneira exemplar este plan e que é un modelo para seguir este ano e anos vindeiros. Este é o modelo a seguir para garantizar un turismo e desenvolvemento económico do interior. Nada máis.